Está falándose en Guano da reforma del Estatuto da Autonomía de Asturias. E é que Asturias evoluciona. Xa non é a mesma de 1981. Asturias, agora, é máis moderna, máis aberta, máis feminista, máis formada, máis atractiva, ten máis identidade. A clase política ten que aferse aos tempos novos, ten que librarse dos vapores de la Asturias bella, avezos e historias tópicas que impidieron, entre outras cousas, el reconocemento oficial que ten outras linguas del Estado. Es verdad, sí. El andacio féxonos pospoñer al outono el Día das Lletras deste ano, pero non vai ser quen a impoñernos a renunciar ningún día máis al que é de xusticia. Detrás das máscaras siga habendo unha lingua reprimida. É hora de poñerse a traballar por unha primavera na que celebrar a oficialidade, para que a vida en Asturias poda desenvolverse en gallego asturiano e tía reconocida a igualdade de deretos, e porque vai traer riqueza, como en todas as comunidades autónomas con lingua propia. A oficialidade é respeto, sí, pero tamén é formación, información, ocio, traballo, é medría. Así que, reforma del Estatuto xa, y en el artículo 4, oficialidad.